Nesta primeira fase rehabilitaránse 4 vivendas e 2 baixos que se destinarán ao uso puntual por parte de persoas en situación de emerxencia ou risco de exclusión social. Contar coas primeiras vivendas de emerxencia social que podemos dispoñer no Concello, non tiñamos até o de agora ningunha, e sempre queríamos dispoñer dun pequeno stock de vivendas para situacións que poidan acontecer sobrevenidas a persoas con risco de exclusión ou con determinadas problemáticas, maltratos ou algunha traxedia, digamos, de tipo na súa propia vivenda ou algunha situación que poidese dar pé a que tuveramos que aloxar a persoas. Incluso tamén en algún momento se barallou da posible chegada de inmigrantes ou calqueira situación que poida darse para calqueira persoa de maneira puntual. Tras a desafectación dos bloques que pasaron da Consellería de Educación á titularidade municipal, o Concello concorreu a unha convocatoria de axudas da Xunta que subvencionará o 65% do proxecto. Estamos moi satisfeitos de que estuvera preparado todo o expediente de desafectación das vivendas, é dicir, do paso de ser vivendas da Consellería de Educación a ser vivendas propiedade do Concello. A subvención da Xunta é aproximadamente de 160.000, a outra parte poñería o Concello está a completar aproximadamente 204.000 euros, estamos falando dunha porcentaxe, 75% a Xunta, 25% o Concello. Ademais do acondicionamento das vivendas, o proxecto contempla tamén a mellora da contorna exterior, coa dotación dunha zona axardinada. Tras esta primeira actuación, que deberá estar finalizada en novembro de 2018, o Concello pretende acometer novas fases para ampliar a reserva de vivendas de emerxencia social en Rianxo.